hai topónimos como a grela e o xen nos que se deu un fenómeno ben curioso. Nalgún momento a xente empezou a contraer a vogal inicial a ou o coas preposicións e ou de, dicindo da grela e na grela. Por ese camiño houbo casos nos que se acabou considerando que o a inicial era o artigo e empezouse a escribir a grela separado, case como se falase dun grelo femia. Na actualidade temos en Galicia 26 agrelas, 15 escritos separadamente e 11 todos xunto. Sucede o mesmo con o xen, que vén de Eugenio, e que algúns escriben erróneamente separado, o xen, como se fose unha unidade xenética. Noutros topónimos esta separación xa está consolidada. A parroquia do Eixo, preto de Compostela, e os concellos da Baña, do Incio e do Grove eran na Idade Media unha soa palabra e sen artigo. Unha lingua é sistemática, pero como creación humana ten tamén as súas irregularidades. E cando esta anomalía se consolida na fala e na escrita, aparece un falso artigo e unha palabra transfórmase en dúas. Ben falado. Con que se fai o viño? Con moras. O que non ve é como unha Toupa. Ves como sabes? Xa viron no caso do Grove da Baña como dunha palabra saíron dúas. Pero a lingua, que é algo vivo, ten tamén o proceso contrario, que de dúas saia unha. A San Xoán Evangelista, o irmán de Santiago, facemos a festa o 24 de xuño. E como é a noite máis máxica do ano, acabou dando nome ao mes que chamamos indistintamente xuño ou San Xoán. Xa ven, aí hai dúas palabras que se fixeron unha. San Xoán incluso dá o verbo sanxoanear. Cando unha rapaza solteira moceou demais no mes de xuño, aos 9 meses pode acabar vendo as consecuencias. E iso en Vilar de Ortelle, en Pantón, dino así: a que sanxoanea, marcea. Xa ven que versátil e maravillosa é a lingua. Ata outro día.